eliminar isto, eliminar o do modo do ipone do carallo. Vale, aviso che un momento que isto xa non me... Eliminar plano e dentro. Bos días a todos, benvidos a esta nova edición do Rally Berberecho de Noia. Estamos xa vendo imaxes dos primeiros participantes neste segundo treito da xornada, o treito patrocinado por Bruma Kayaks, que se está disputando no Concello de Brión. Estamos vendo aí xa a imaxe do 208 R5 de Javier Ramos e Alex Moure. Xa se foron sucedendo os primeiros pilotos, tamén vemos aí a Javier Martínez Carracedo nesa zona rápida. Bueno, de momento, pois xa chegaron a meta os dous primeiros participantes, os dous Citroën C3 World Rally Car que temos o privilexio de ver este ano no Campeonato Galego de Rallys, en mans de Vítor Senra e Alberto Otero. Neste caso, Vítor Senra marcou o mellor crono neste segundo treito do día, xa ven de facer os crash tamén no primeiro dos treitos. Agora mesmo o piloto de Dumbría avantaxa a Alberto Otero en 17 segundos ao fronte deste Rally Berberecho de Noia. Estábamos vendo nestos intres tamén os pilotos do Supercampeonato Galego R5, que despois do primeiro treito está a ser liderado por Dani Verdomás, autor do Scratch, por diante de Alberto Meira, 1,6 segundos entre eles, mentres Iago Camaño xa se deixaba 9 segundos, ao igual que Jorge Pérez, Javier Ramos e Alberto Nimo xa máis de 25 segundos respecto a ese mellor crono do piloto coruñés nese primeiro treito de Transportes El Jaime. Como digo, estamos vendo imaxes dese segundo treito de Bruma Kayaks. Xa chegou tamén Alberto Meira a meta con un crono de 6 minutos 51 segundos e 7 décimas a 6.56.2 a 10 segundos do scratch marcado por Vítor Senra. Tamén hai que dicir que outra das novidades neste Rally Berberecho de Noia é a participación do mítico Manuel Senra, campeón galego de rallies, que está nesta proba con un Ford Fiesta World Rally Car, e que o temos agora mesmo na xeral despois do primeiro treito, situado na posición 1/10 da xeral, 50 segundos do scratch. Como digo, seguimos vendo máis participantes, van chegando xa máis pilotos do Supercampeonato R5, pronto irán chegando o resto dos competidores. Como digo, chegou Alberto Meira, pronto irán chegando Jorge Pérez, Dani Verdomás e demais, así que esperaremos as referencias entre eles. Mentres tanto, imos comentar tamén a clasificación do resto das copas que van chegando a ese primeiro treito. Por exemplo, na Copa Top 10 Pirelli B temos os crash de Adrián Campaña con ese espectacular BMW M3, 9 segundos por diante do Renault Clio de Manuel Bouza, sempre rápido, espectacular. Bueno, unhas diferencias xa consistentes, pero todavía queda moito rally. Temos terceiro a Abel Pampillón nese primeiro treito do día, e a Fran Oviedo, piloto da casa, unha das referencias daqui da zona de Noia, con ese 208 Rally 4 que se deixa 22 segundos, nada máis e nada menos, respecto a Adrián Campaña nese primeiro treito do día. En canto a Copa Top 10 Pirelli C, temos como referencia o espectacular crono de Toñito López e Raquel Rodríguez nese Peugeot 106, que, como digo, marcaron o scratch con 10 segundos, unha diferencia xa importante, sobre o Citroën C2 R2 de David Rivas, e 15 sobre o Renault Clio Rally 5 de Álvaro Castro Laíño, que, bueno, si se deixa bastante vantaxe, pero incluso outros rivais co mesmo vehículo, con ese Clio Rally 5, como Marcos San Román, se deixa 34 segundos, ou incluso os irmáns Vázquez, nada máis e nada menos que 47 segundos. Non sei se tiveron algún que outro
problemiña, pero bueno, pronto iremos sabendo. Seguimos vendo imaxes dese tramo de Bruma Kayaks, víamos a Abel Pampillón con ese Mitsubishi Lancer Evo 10 nesa zona, pois onde hai que afinar moito a trazada. Estamos vendo ahora aquí tamén este cruce, donde podíades ver, non sei se era Víctor Senra ou Alberto Otero, co Citroën C3, que salían despendolados dese cruce de esquerdas. Así que, bueno, unha zona espectacular en la que temos aquí a montaxe dos compañeiros de Simpson que están pois elaborando como digo, estas imaxes para que todos poidades seguir o rally dende a casa ou incluso dende os tramos para ter outra visión dos vehículos. Aí estamos vendo a Adrián Campaña precisamente nese cruce, o líder da Copa Top 10 Pirelli B, tras o primeiro treito nese BMW M3. Tamén estamos vendo ahora mesmo a Pablo Gómez, tamén conocido como Pablo Pavimentos, nese BMW E30, tamén moi fino. Como digo, este tramo de Brumacallas, tramo de Brión, unha das novidades deste Rally Berberecho de Noia, que está a ser pois unha dos escollos que teñen que afrontar os pilotos nesta xornada, é que a definición por parte de todos, tanto este treito de Brión como que teremos pola tarde de Ames, que son, como digo, as principais novidades, é que son tramos moi rápidos, son tramos con moita reta, moita curva rápida. Bueno, pues teñese que adaptar a estas velocidades altas para tratar de sacar o mellor tempo posible. Seguimos comentando tempos deste segundo treito do día na Copa R5 Recalvi, a ver se nos van chegando máis tempos. De momento non nos entra o crono de Jorge Pérez, que debería ser o siguiente en chegar a meta. Vemos a Abel Pampillón nese cruce de esquerdas, tamén moi fino. Bueno, seguimos por aquí recabando imaxes. Mentres no primeiro treito imos ver se comenzaron o resto das copas de promoción. Xa temos as primeiras referencias tamén nesa Copa Pirelli MF que está moi emocionante, con Álvaro Pérez xogando en casa e que marca a referencia nese primeiro tramo, no tramo de Transportes El Jaime, co seu Citroën C2 GT. Marca o scratch momentáneo, todavía quedan moitos pilotos por chegar a meta, pero distanciase ata o momento de 4 segundos sobre Carlos Conde e 8 segundos sobre un dos seus principais rivais a priori, que é Jacobo Segade, e que é o líder desta Copa Pirelli AMF, chegados a esta terceira cita do Campeonato Galego de Rallys. Bueno, por repasar un pouco, pois tivemos dúas citas precedentes, pero que os que non os teñades, os que vos incorporades ahora mesmo a retransmisión. Tivemos xa o Rally da Coruña e o Rally do Cocido nestas últimas semanas, un inicio bastante fulgurante de campeonato con bastantes probas en pouquiño tempo. E bueno, Noia que xa marca un pouco un punto de referencia despois desas tres primeiras probas, tanto do campeonato como das distintas copas de promoción, bueno, onde xa se van vendo os pilotos que poden marcar a referencia en cada un dos certames. Imos ver se seguimos tendo tempos do segundo treito. De momento non están chegando tempos neste segundo treito do día, pero sigue se dando salidas, polo tanto entendo que hai algún problema de tempos, porque se houbera algún tipo de parón, pues pararíanse as salidas, lóxicamente. Entón, pues esperando xa esos registros, tanto de Jorge Pérez como de Dani Verdomás, como Iago Camaño, que deberían ser os seguintes en chegar a meta neste tramo de Brión, tramo de Bruma Kayaks, tramo espectacular como estábamos vendo nas imaxes. Temos aí pasando o Renault Clio, tamén espectacular vehículo de David Lojo, ese Renault Clio Williams, moi fino tamén. Seguimos con máis participantes por aquí.
máis imaxes. Bueno, a verdade que nas zonas que eleximos, aínda que a cobertura tal vez non sexa a mellor, estamos sacando petróleo do que se pode facer neste treito. Como ben sabedes, pois a cobertura en tramos que son zonas forestais, pois a veces non é a mellor, así que descúlpenos se a veces se entrecorta a imaxe, pero eu creo que, bueno, dentro do que cabe, estamos podendo ver os distintos participantes bastante ben, ver as evolucións de cada un ao longo do treito. Mentres tanto, pois seguimos agardando máis cronos neste segundo treito. Mentres tanto, regresamos ao primeiro, onde xa entra tamén o crono de Óscar Gallego, que non sei se tivo algún que outro problema, porque se deixa 47 segundos respecto a Álvaro Pérez. Estamos vendo en imaxe ahora mesmo a Manuel Bouzas co Renault Clio, tamén vemos a Pablo Sánchez con ese Suzuki Swift, co cal lidera, chega aquí como líder da Copa Top Empire LC, que va a ser moi regular neste inicio de campeonato, tanto en Coruña como no Cocido sacou bons resultados nese Suzuki Swift, que antigamente pois, participaba na Copa monomarca da marca xaponesa, e agora os temos en distintos regionais, sendo por suposto un coche moi competitivo. Imos ver se xa temos algún crono máis nese segundo treito. Efectivamente, van chegando máis cronos, pero de momento conta gotas. De feito, non chegan cronos do resto de participantes do supercampeonato R5. Os que xa chegan son as referencias de Adrián Campaña, que marca un crono de 7.29.0, cuarto ata o momento no treito, pero claro, faltan por entrar todos os cronos dos vehículos R5. E un Adrián Campaña que se distancia outros 17 segundos de Abel Pampillón nesa Copa Top Empire LB, da cal pues, seguimos vendo máis participantes. Estamos vendo ahora a Pablo Gómez isto creo que é zona de meta do treito de Brión, entrando en meta. Así que, bueno, esa evolución dos participantes. Así que pronto teremos máis cronos, a ver se van entrando, porque, como digo, de momento sen sobresalto este Rally de Noia. Todos os dous tramos desde a primeira sección disputándose con total normalidade, ningún tipo de parón, así que, pues, por suposto, cruzamos os dedos que sexa un rally pois sen incidentes e que se poida disputar con total normalidade. Xa vedes que o tempo nos acompaña á perfección para a práctica deste deporte, non vai chover en absoluto, boas temperaturas, e claro, sen dúbida, pois xa o Rally de Noia é un rally que atrae moitísimo público. Eu creo que, sen dúbida, é o rally que máis público ten de todo o campeonato galego, e sobre todo xa veredes pola tarde no treito de Culou, nese treito que tamén estaremos retransmitindo pola tarde, o primeiro tramo, que será ás 4:10, ese tramo patrocinado por Pavimentos Noia, polo piloto Pablo Gómez, que o tiñemos aí co BMW. Ese treito que ten posiblemente unha das zonas máis espectaculares do campeonato galego, ese cruce de Cabanetán, ese cruce mítico do campo de fútbol, onde se cita miles de aficionados, e seguramente sexa a curva máis ateigada de público de todo o campeonato galego. Seguimos vendo as evolucións de David Lojo con ese Renault Clio. Vemos tamén a Iván Vázquez co Renault Clio Rally 5. Non sei se hai algún tipo de problema nese primeiro treito. Veremos cales son as referencias neste segundo. E, mentres tanto, seguimos agardando máis cronos. Por exemplo, entra o de Pablo Gómez, o de Pablo Pavimento, 7.55.9 marca neste tramo de Brión. Deixase, pois, máis de 27 segundos respecto a Adrián Campaña nesa Copa Top Empire LB. Un pouco o que falábamos con Adrián no día de onte, pois que uns treitos que, ademais en seco, que se dan moi ben para as prestacións da súa montura, dese BMW M346, un coche pois con bastante potencia, do que sacar bastante proveito nestes treitos.
nestes momentos estamos vendo tamén a Álvaro Castro Laíño pasando por esa zona intermedia con ese Renault Clio Rally 5, un dos pilotos becados pola Federación Galega, ao igual que estamos vendo tamén a Marcos San Román, como digo, os dous pilotos becados pola Federación, no caso de Álvaro Castro Laíño, pois ganador do volante FGA, e no caso de Marcos San Román, ganador da Copa Pirelli MF o ano pasado. Polo tanto, pois estes dos pilotos vanse rivais na Copa na Clio Trophy Galicia, que comezará nunhas semanas no Rally de Pontevedra, que sería pois a quinta proba puntuable para o Campeonato Galego de Rallys, e teremos entre medias o Rally Mariña Lucense, que se disputará dentro de 3 semanas. Siguen chegando cronos a esta meta do tramo de Bruma Kayaks. De momento non temos máis referencias dos vehículos do Supercampeonato R5, só temos o de Alberto Meira de momento, pero conforme pasa o tempo pues, irán metendo o resto de cronos. Chega xa tamén o rexistro de Fran Oviedo, que aquí pois xa podemos decir que desperta un pouquiño. Queda ser tan só 9 segundos de Adrián Campaña con ese Peugeot 208 Rally 4. Sitúase a todo momento sexto de xeral, un sexto posto lóxicamente virtual, porque quedan moitos cronos por entrar neste segundo treito do día. Como digo, seguimos vendo participantes, estamos vendo agora esta multicámara para que non vos perdades ninguna pasada dos participantes. E nosotros aquí actualizando tempos, imos botar un ollo tamén a como sigue a Copa Pirelli MF no primeiro dos treitos, nese treito Transportes El Jaime, donde tiñemos como referencia o crono de Álvaro Pérez, e sigue estando aí como primeiro, como digo, con 4 segundos sobre Carlos Conde, 8,1 respecto a Jacobo Segade, e cuarto métese agora mesmo Fran Pazos, tamén conocido como Longas, a 25 segundos do equipo de Noia. Fran Pazos que, bueno, ainda que marcou moi bons rexistros nos dos primeiros rallies do campeonato, tivo bastante infortunio en ambas probas sin poder completar a primeira sección en ambas, e polo tanto, como comentaba onte con el, pois decía que iba a tratar de rematar o rally de todas as maneiras sin asumir moitos riscos, porque, como ben decimos, ten ritmo para estar aí arriba, pero con dous abandonos xa compre facer algún que outro resultado, ir facendo puntiños no certame, porque nas Copas Pirelli puntúan 9 probas para cada unha das copas, e temos 3 descartes. Por lo tanto, Fran Pazos xa ten 2 ceros, 2 descartes. Bueno, si tuvera aquí outro abandono máis, por suposto non o desexamos, xa se lle porían as cousas moi costa arriba para o resto do campeonato. Seguimos vendo máis participantes, vemos a Tito Moure nestos momentos con ese Peugeot 206 deste cruce de esquerdas. Imos revisar de novo a ver se entran o resto de cronos, todavía non, desa Copa R5 Recalvi. Sin embargo, xa van chegando máis cronos dos pilotos da Copa Top Ten Pirelli B. Chega o crono de Manuel Bouzas, que se queda a 19 segundos do rexistro marcado por Adrián Campaña. Manuel Bouzas, o Renault Clio Sport azul que víamos hai uns intres. Tamén estamos vendo agora mesmo a Miguel Caíro nese Peugeot 106. Por repasar un poquinho a parte de arriba, recordamos que Víctor Senra e Alberto Otero son os que comandan agora mesmo a clasificación con eses 2 Citroën C3 World Rally Car, como digo, uns coches moi espectaculares que estamos vendo este ano no Campeonato Galego de Rallys, vehículos, bueno, pues eu creo que a nivel mundial os máis espectaculares que houve nunca, porque incluso son máis en canto a imaxes, en canto a sensacións para o espectador,
máis espectaculares incluso dos que estamos vendo agora mesmo no Mundial de Rallys, cos Rally 1. Bueno, un auténtico privilexio que gracias a Víctor Senra podamos estar vendo neste Rally Berberecho de Noia os Citroën C3 World Rally Car, que no seu momento pues, foron oficiales da marca francesa con pilotos como Sébastien Ogier, como Chris Meek, como o propio recentemente falecido, que se cumpliu un ano do seu falecemento, Craig Breen. Bueno, a verdad que é un privilexio ver estos vehículos polos tramos galegos e que obviamente pois, amosan a súa superioridade nos cronos, sobre todo en treitos rápidos e secos como están sendo estos de Noia, son todavía máis superiores aos vehículos da clase R5. Seguimos por aquí, a ver se recabamos máis cronos. Xa temos a primeira referencia dos participantes da Copa Top Ten Pirelli C. Temos xa o crono de Marcos San Román, que de momento é o máis rápido, con un crono de 8 minutos 0 segundos e 4 décimas, aventaxando en 5 segundos a Pablo Sánchez, o líder desa Copa de Promoción, pero, como digo, hai que esperar uns cuantos dorsais máis, porque o home que está liderando a todo de agora nesa Copa de Promoción non é outro que Toñito López, con ese Peugeot 106 GTI que marcou o mellor rexistro por bastante vantaxe nese primeiro treito, de Transportes El Jaime. Estamos vendo o abandono, temos incidencia o abandono de Miguel Caeiro nesta zona, neste cruce de esquerdas. Miguel Caeiro que se retira deste Rally de Noia, non sei se pode volver a carreira, se algún problema que se pode solventar, pero non ten moita pinta, unha mágoa os problemas de Miguel Caeiro nese Peugeot 106 GTI. Xa veremos que tipo de avaría mecánica é, tema de transmisión, de motor de electrónica, do que sexa, pero en calquera caso mala sorte para o piloto do Peugeot 106, que víamos aí como tomaba o camiño do abandono. Seguimos con máis imaxes deste treito de Bruma Kayaks, segundo treito do Rally Berberecho de Noia, tramo de Brión, como digo, unha das novidades desta edición, que, bueno, a verdade que é unha edición que xa se expande, incluso tocando a área de referencia de Santiago de Compostela, tanto con este tramo de Brión como co tramo que tenemos pola tarde en Ames, o tramo que cerrará o rally. E bueno, como digo, un rally de Berberecho de Noia que a verdad que pouco a pouco se vai maximizando, un rally onde os patrocinadores, o público e sobre todo as institucións pois se involucran máis e máis cada ano. Nosotros seguimos por aquí tratando de... Temos algún problema co servidor agora mesmo. Vamos a esperar un ou dos minutos a ver se soluciona o problemiña. Non temos imaxes de momento, pero aquí me tedes comentando tamén os cronos, a ver se nos van chegando, como digo, os vehículos R5. De momento os que se van chegando son os da Copa Top Ten Pirelli C, donde agora mesmo se mete como scratch provisional Álvaro Castro Laíño, o piloto becado da Federación, tras ganar a beca PXP o ano pasado con ese Renault Clio Rally 5, que avantaxa nada máis e nada menos que 12 segundos a Marcos San Román. Na xeral xa lle leva nada menos que 32, unhas diferenzas importantes, sen dúbida, nesta Copa Top Ten Pirelli C. Pablo Sánchez sitúase ata o momento terceiro a 18 segundos, cuartos os irmáns Vázquez a 21 e quinto, o último crono que chegou ata o de agora, Tito Moure e Abreiro González con ese Peugeot 206 a 45 segundos do mellor crono.
Como digo, repito, estou non repetindo continuamente, non temos todavía rexistros dos pilotos do Supercampeonato Galego R5, só temos o de Alberto Meira. Xa digo, son cronos importantes para saber como está a cabeza da proba. Son cronos, bueno, pues de referencia nese top 10 da xeral. Como digo, pues faltan os cronos de Jorge Pérez, de Dani Verdomás, de Iago Camaño, de Alberto Nimo e de Javier Ramos, esos 5 pilotos que xunto a Alberto Meira conforman ese Supercampeonato Galego R5. Despois deste treito, os pilotos dirixiránse ao regrupamento situado en Brión e despois teremos a primeira asistencia grande do día. Tuveron unha xa antes de iniciar esta primeira sección, obviamente para poñer os neumáticos adecuados a unha monta de neumáticos que tamén é clave en que este seco o rally, porque pues, hai un montón de compostos diferentes para elegir. Bueno, pues, aí tamén se poden establecer certas diferenzas, sobre todo pues, en canto ao calor que se prevé para esta xornada, pues, faga toda a presenza no asfalto. Xa estamos recuperando as imaxes, xa temos de volta as imaxes cos diferentes vehículos que están disputando este segundo treito. Como digo, ahora mesmo estamos vendo os participantes da Copa Top Ten Pirelli, que, como digo, pues, ten bastante nivel neste Rally Brecho de Noia, porque nos quedan por chegar a meta pois xente moi competitiva, xente como Isaac Durán, como Peñito López, que repetimos que está liderando esta Copa de treito, Raúl Martínez, a un cinturón saxo, creo que era Francisco Tubio. Mentres tanto, pois seguimos vendo máis cronos. Temos xa o de David Rivas, que de momento se sitúa no liderado desta Copa Top Ten Pirelli. De Doroña, que está dominando a Copa Top Ten Pirelli. No que respecta ao primeiro treito, seguimos rematando a Copa Pirelli AMF con eses cars de Álvaro Pérez, Carlos Conde 4 segundos e Jacobo Segade a 8. Nos intres, pois tamén tomarán parte nese treito de Transportes El Jaime os participantes do volante FGA. Xa hai 6 equipos en carreira e pronto teremos a referencia con moitísimos participantes moi iguales ten escritos en todas as copas de promoción. 19 pilotos, nada máis e nada menos que no volante FGA, en onde tamén están as cousas pois moi emocionantes, non só cos habituais que comenzaron o campeonato, que xe levan 2 carreiras ás súas costas, como xente como Marco Lorenzo, que chega a este Rally Brecho de Noia liderando a Copa de promoción. Tamén temos a Diego Comuñas, Michael Santos, Adrián Torreiro e o campeón en título Joaquín Pérez, que ven de abandonar no Rally do Cocido por un problema de transmisión e de favoritos xunto co gañador do volante FGA en 2022, Alexis Vieitez, que tras ser becado ano pasado con ese Nissan Micra N5, Alexis Vieitez regresando a unha aventura deste estilo, pues, nos máis humildes, desde logo, pues, con motores de serie, pues, con moi poucos
cambio respecto aos que podemos ver na calle, centímetros cúbicos. E, bueno, unha copa sin dúbida moi interesante para iniciarse no minuto da competición con bastante igualdade. Xa temos o crono de Marco Lorenzo nese primeiro treito, 7 minutos 5 segundos e 4 décimas para o líder, Alto Momento, volante e Felipe. Regresamos xa ao segundo treito, porque seguimos vendo máis pasando os participantes. Como digo, todavía non sabemos cronos dos campeonatos 5, pero si van chegando máis referenzas da Copa do PLC, e de feito xa temos o crono de Toñito López, que é igual que fixo no tramo de transportes en Jaime, o tramo que o treito que abriu este rally do Derecho de Noia, marca tamén a referencia neste treito de Bruma Kayaks, 11 segundos máis que engade a súa renta ao fronte desta Copa Tota Pirelli. Son 22 segundos os que ten Toñito López respecto a David Rivas, sin dúbida un ritmo descomunal o do piloto de Doroña que deixa pois xa con certa diferenza ao piloto de Cerceda, David Rivas. E terceiro nestes instantes Álvaro Castro Laño, a 36 segundos desa referencia marcada por Toñito López tras os dous primeiros treitos. Raúl Martínez tamén se mete terceiro da Copa neste segundo treito e sube a cuarta posición da xeral, superando a Guillermo Martínez con ese Ford Fiesta R2T, co cal, bueno, pois leva unhas cuantas carreiras con diversas avarías, pero esperamos que o piloto de Pontevedra poida regresar á boa senda, poida marcar bons cronos e que teña un bon rally nesta Copa Top 10 Pirelli. Tamén temos a referencia de Isaac Durán, que se sitúa sexto a casi un minuto de Toñito López de los dos primeiros tramos. E, como digo, unha Copa que, bueno, en el que haxe unhas diferencias abultadas, un poquinho máis por que cabería esperar, pois a verdade é que o día é moi longo, creo que as diferencias se van a ir comprimindo conforme pasen os treitos, conforme a xente vai collendo confianza coas súas monturas, e a verdade é que, bueno, son unha das copas máis interesantes que temos hoxe neste Rally de Noia. Pronto xa deberían comezar tamén os participantes da Copa Pirelli MF neste segundo tramo do día. Imos seguir comentando máis cronos, mentre seguimos vendo participantes, por exemplo, cronos que se nos quedaban aí, pues, xente como Javier Martínez Carracedo ou Javier Ramos Grille, cronos que tampouco entraron neste segundo treito, que, bueno, pues son dous pilotos tamén moi espectaculares, tanto Javier Martínez Carracedo con ese Renault 5 GT Turbo, como Javier Ramos Grille co Ford Sierra Cosworth, que nos ten pegado seguramente os aficionados, que os fai vibrar con ese Ford Sierra RS Cosworth, cos seus rapaxes, dous pilotos que no primeiro treito xa marcaban boas referencias. No caso de Javier Martínez Carracedo, 18º da xeral con ese Renault 5, e Javier Ramos 24º co Ford Sierra. Como digo, tramos secos donde hai que tirarse, donde hai que trazar fino, tramos rápidos que van beneficiar as monturas máis potentes e máis efectivas, así que, bueno, hai que lidiar un pouco coas condicións que temos no día de hoxe. Un Rally Berberecho de Noia que rompe a racha de... A verdade que non sei cantos rallies levamos do galego, o Anchurria, parte nos treitos, pero probablemente neste Rally Berberecho de Noia temos un tempo completamente primaveral, moi boas temperaturas,
poder disfrutar con total normalidade e tranquilidade desta terceira cita do certame galego. Estamos vendo aí Temos sonido. a moita xente nos treitos. Recordar, como sempre, pois que o público teña sentidiño, como dicimos en Galicia, que acaten as normas de seguridade, que fan caso dos comisarios e da xente de protección civil, de policía local, etc., para que teñamos un rally seguro, que respeten o encintado dos treitos. Bueno, pois, como digo, máis que respetar as cintas é de sentido común, non poñerse en excavatorias, non poñerse en zonas onde os vehículos poden perder o control facilmente, e que así todos podamos disfrutar dun rally de Noia que promete ser unha das mellores edicións que temos deste rally, que xa cumple nada máis e nada menos que 38 edicións, sendo unha das referencias no Campeonato Galego de Rally. Xa queda aló atrás esa edición de 1984, ese primeiro rally de Noia, como cambiaron as cousas dende entón, con bueno, pues, a evolución das monturas ao longo do tempo. Seguimos vendo máis participantes neste segundo treito do día. Xa, como digo, xa van comezar os participantes da Copa Pirelli MF. Xa tomaron a salida tanto Jacobo Segade como Álvaro Pérez, dous dos principais candidatos ao triunfo no día de hoxe. Mentres tanto, seguimos vendo vehículos que están entre medias da Copa de Totem Pirelli C e a Copa AMF. Por exemplo, estamos vendo hai uns intres. Estamos vendo o piloto Alejandro Otero nese Suzuki Swift Sport, tamén outro dos vehículos que competía na Copa de promoción da marca. Tivemos, pues mismamente, a Álvaro Pérez, que vémoslo un ano competindo nesa Copa de promoción, o piloto de Noia, que xa leva pues, varios anos competindo xa a nivel galego. E seguimos tratando de recabar os cronos dese segundo treito, esos cronos que non chegan a aparecer dos vehículos da Copa R5. Bueno, entendo que houve algún problema na cronometraxe, así que pois habrá que tirar seguramente da toma manual de tempos, que un pouco pois a copia de seguridade, non? Cando fallan as conexións, cando fallan as células, cando fallan, pois estamos vendo aí unha pasada de frenada de Carlos Conde nese cruce de esquerdas. Pequeno sustillo nesa zona lenta, porque, como digo, hai que ter moi claras as referencias de frenada nestes tramos tan rápidos, onde se chega moi rápido a estas zonas lentas. Estamos vendo aí a xente situada nese cruce de esquerdas, bastante ben. Estamos vendo xa e, como dicía, o tema de cronometraxe, cando falla a tecnoloxía, pois toca moitas veces recurrir a toma manual de tempos, a toma manual de referencias, o que comúnmente se conoce como o ticket dos tempos, a toma manual onde se van registrando de carreira. Poden saber o crono con bastante exactitude de cada un dos pilotos, aínda que fallasen as conexións. Por lo tanto, pois de momento, como digo, non temos cronos entre o dorsal 5 e o dorsal 11, non hai tempos deste segundo treito, pero sí que temos xa referencias dos pilotos que van diante da Copa Pirelli MF. Temos o crono por exemplo, de Diego
minutos 26 segundos. Rodrigo Vila 8 minutos 0 segundos. Ángel Rodríguez marca un crono de 8.29. Temos tamén o de Juanma Freiría con ese BMW vermello que víamos aí uns intres 8 minutos 02. Agora estamos vendo a Carlos Conde, o autor desa pequena pasada de frenada que víamos antes nesta zona lenta. E, como digo, entre os vehículos que en principio non chegaron a meta, víamos a Miguel Caíro hai uns minutos tomar o camiño de retirada precisamente nesta zona, tomar o camiño do acceso intermedio, retirarse por problemas mecánicos. É un dos que en principio non temos crono en meta, creo que non chegou tampouco a meta, debe ter algún problema. Eduardo González con ese Ford Fiesta R2, ao igual que Cristian González tampouco temos referencia del en meta, así que trataremos de saber que lles ocorreu a estes participantes neste segundo treito da xornada. Repito, sí que tomaron a saída deste treito, por lo tanto, o primeiro completaronos sen maiores problemas. E por repasar a lista de retirados do evento, só figura un dos equipos, o dorsal 58 de Roberto Piñeiro e Borja Prada con ese Renault Clio Sport, que non tomou a saída do parque pechado nesta mañá, por lo tanto, pois un dos pilotos que xa non poderá desfrutar deste Rally Berberecho de Noia, como digo, 38ª edición xa da cita. Noia é unha das decanas do Campeonato Galego de Rallys, e que pois, está sendo un rally espectacular, con moi boas condicións, como vemos, ateigado de público, mostramos. Mentres vemos aí a Francisco Pazos nesa zona lenta, esa zona peliaguda con algo de gravilla, vemos que se para. Estaba separando, sí, salía con moi pouquiña velocidade Francisco Pazos desa zona lenta. Non sei se ten algún tipo de problema, a verdade, porque sí que veíamos que despois de tomar ben a curva ralentizaba bastante o ritmo, non parecía acelerar ben ese Citroën Saxo, así como magua para neste inicio de campaña. Tamén vemos a Javier Gil nese Suzuki Swift. Esa Copa Pirelli MF. De momento non temos cronos todavía desta Copa de Promoción, xa temos 8 vehículos en carreira. Seguimos tratando de conseguir máis cronos neste segundo treito, no treito de Bruma Kayaks, mentre vemos a máis vehículos esta multicámara. Vemos, por exemplo, a Sergio Otero con algún que outro problemiña nese 206, porque chegaba sen defensa dianteira. Algún pequeno toque neste inicio de rally para él, que xa comezaba con problemas no día de onte, porque un problema ca centralita impedille arrancar o seu vehículo no día de onte nas verificacións, que pasaba pois con certos problemas. Tivo a súa asistencia que facer traballo extra para poder estar aquí na salida do rally, non hai que as máximas garantías, como xa digo, o seu vehículo negábase a arrancar no día de onte. Os problemillas, como sempre, de última hora que suceden cando todo parece estar á perfección, sempre chega algún que outro problemiña. Temos aí tamén a Mato, outro dos pilotos da zona, pequenísima pasada de frenada nese Peugeot 205, outro dos pilotos que marcaba referencia nese primeiro treito dentro da Copa AMF, que se metía sétimo nesta Copa de Promoción, de 4 segundos de Álvaro Pérez. E xa en breve teremos cronos deste segundo tramo. Bueno, temos certa diferencia, porque Álvaro Pérez marca o scratch, pero Jacobo Segade se deixa nada máis e nada menos que 26 segundos con ese Peugeot 106 GTI
unha diferencia bastante abultada, tal vez algún que outro problema para o piloto de Pontevedra, que se deixa unha diferencia bastante extensa respecto ao piloto de Noia, porque se nos vamos a rallies anteriores, estes pilotos tuveron e de feito Carlos Conde se queda tan só 2 segundos de Álvaro Pérez, o piloto que víamos aí pasarse de frenada nese cruce de esquerdas, e que sen dúbida está atacando moitísimo o día de hoxe para estar aí aguantando o ritmo do piloto local de Álvaro Pérez, que de momento se sitúa como referencia da Copa Pira de Monte con 6 Carlos cumplindo as expectativas. Volvemos máis preocupante, volvemos a ver a Sergio Otero sen esa defensa dianteira no período 206. Tamén víamos a Diego González con algún que outro problemiña para negociar ese cruce de esquerdas co Citroën Saxo, piloto que tamén sabe o que é gañar nesta Copa Pirelli MF. Estamos vendo tamén estes intres a Fran Gómez Cebei con ese Citroën Saxo. Temos tamén noticia, porque non tomou a saída, Javier Eiras, son dos pilotos tamén da zona, moi agardado con ese Citroën Saxo, que en principio pois non sei se tuvo algún problemilla no enlace, pero no enlace ou no treito anterior, pero non tomou a saída de momento neste treito de Bruma Kayaks. Si o fixo Javi Lariño con ese Citroën C2 GT, tamén outro dos pilotos que pode marcar a referencia no vídeo de hoxe, é que precisamente estamos vendo agora mesmo na retransmisión, que tuvemos algún tipo de problemiña co servidor de novo. Imos ver se o recuperamos a xiña para seguir vendo as evolucións dos pilotos da Copa Pirelli MF. Como digo, seguimos tomando tempos. Neste caso chega o de Óscar Gallego, que se deixa bastante diferencia respecto a Álvaro Pérez, nada menos que 39 segundos, e deixa o piloto do Suzuki Swift. Pois, como digo, tramo onde se está vendo as diferenzas mecánicas, sobre todo, por exemplo, en rallies anteriores como o do Cocido, sí que se vuelve un poquinho as prestacións das monturas, con condicións máis lentas, a chuvia facendo acto de presenza, pero neste rally Noia estamos vendo que é potencia pura e dura, bueno, pues tamén, lóxicamente, un pouco o valor que llevou de cada un dos pilotos nestas zonas rápidas, que son, como digo, de tirarse, de trazar fino, e fruto disto temos estas diferenzas que están sendo bastante abultadas en cada unha das copas de promoción sobre o que cabía esperar no día de hoxe. Máis pilotos xa en meta, temos o crono de Javier Gil con 8:48.6, que se deixa, pois, xa vedes, máis de un minuto respecto a Álvaro Pérez, respecto a esa referencia na Copa Pirelli AMF. Mentres estamos vendo este Rally Brecho de Noia, por comentar tamén temos o centro de atención noutros rallies que están disputando nestes intres. Temos o inicio da Copa de España de Rallys de Asfalto con ese rally de La Llana, onde temos varios equipos galegos disputando o triunfo. Neste caso, pois, temos liderando o equipo canario formado por Enrique Cruz e Geray Mújica con ese Ford Fiesta R5 nesta proba que, como digo, inicia a Copa de España de Rallys de Asfalto Recalvi en Cataluña, pero pisando os talóns se encontra Jorge Cajiao, o equipo galego, o equipo do Recalvi Team, completado por Javi Martínez, e que tras marcar o scratch no primeiro treito do día se sitúan a tan solo 5 segundos do equipo insular. Terceiro é Alberto Ordóñez, tamén completado polo galego José Pintor, e cuarto tamén outro dos equipos de aquí de Galicia, Luis Vilariño e David Míguez,
con ese Skoda Fabia R5 que se sitúan a 14 segundos da referencia marcada por Enrique Cruz ata o momento. Así que, equipos galegos protagonistas polo mundo Croacia. Temos a Roberto Blach e Mauro Barreiro, que os temos en sétima posición do Campeonato Junior que se disputa con esos Ford Fiesta Rally 3. Roberto Blas, que tuvo algún que outro probleminha no día de onte, se sitúa a 5 minutos medio xa do líder desta Copa, deste Campeonato do Mundo Junior, o estonio Robert Jürgensen, con ese Ford Fiesta Rally 3 por diante. No que respecta ao Mundial de Rallys, Thierry Neuville é o líder nestos ínteres do Rally de Croacia, que está sendo moi disputado. Mentres vemos algún tipo de problema, un Citroën C2 que adiantaba a Fran Gómez Ebey, se non me equivoco, creo que era Javi a Fran Gómez Ebey, e que incluso se botaba un poquinho a cuneta. Esperamos que non houbera picada de roda para Javi Lariño, que tuvo algún tipo de problema a hora de adiantar ao piloto santiagués. Así que veremos os tiempos que estamos vendo no día de hoxe neste treito de Bruma Kayaks. Por rematar un pouco o repaso do Rally de Croacia, pois, como decíamos, está sendo moi disputado con Thierry Neuville líder, Elfín Evas 8 décimas tan só, Sebastián Oller a 6 segundos. World Rally 2 tamén temos centro de atención con Pepe López, que, bueno, pois se sitúa nestes momentos en terceira posición. Todavía quedan algún que outro crono por chegar dos rivais de Pepe López, porque temos a Nikolai Griafin liderando este certame World Rally 2, piloto ruso, con licenza búlgara, e Johan Rosal en segunda posición. Temos a Pepe López, como digo, terceira plaza provisional a 2 minutos do líder. Tamén, como digo, pois o foco de atención posto nese Rally de Croacia. Regresamos ao Rally Berberecho de Noia, que é o noso principal foco de atención, con máis participantes da Copa Pirelli MF pasando por estas cámaras que temos aquí situadas nos puntos intermedios do treito de Bruma Kayaks. Imos ver se van chegando máis cronos. De momento temos algo de parón cando cronos. Chega Sergio Otero, que se deixa máis de un minuto 23 respecto a Álvaro Pérez. Polo tanto, creo que Sergio Otero sigue con os problemas na centralita do seu Peugeot 206, ademais dese pequeno desliz que víamos que lle faltaba defensa dianteira. Así que, pois, un rally que se presenta costa arriba para o piloto do Peugeot 206, pilotado por Noel Claro, que, bueno, pois, que se torceu xa dende o día de onte, como comentábamos antes. Bo crono de Juan José Mato, que se sitúa ata o momento en cuarta plaza desta Copa Pirelli MF, a só 3 segundos de Jacobo Segade. Ten que chegar máis pilotos por detrás, caso de Javi Lariño, que se non tivo ningún problema nesa pequenísima saída pola cuneta, debería estar tamén aí pelexando polos postos dianteiros. E por fazer, bueno, un poquinho de repaso por diante, temos, como digo, a Víctor Senra e Alberto Otero, os dous Citroën C3 World Rally Car, marcando a referencia neste Rally Berberecho de Noia. Víctor, líder xa destacado, con 17 segundos de vantaxe sobre piloto de Melide, Alberto Otero. En terceiro, de momento, como digo, hasta que nos cheguen cronos, porque estamos en algún outro problemilla de cronometraxe, os participantes da parte dianteira. Como digo, temos a Alberto Meira, situado desde a terceira posición a 25 segundos do líder, Alberto Senra. E claro, agora temos a Toñito López situado en cuarto, con ese 106, claro, non chega
resto dos recintos centrado en máquinas. MF, estamos vendo agora pois participantes que saen entre a Copa Pirelli MF e o volante FGA. Neste caso víamos a uns intres a David Busto con ese Ford Fiesta ST, víamos tamén anteriormente a Daniel Vázquez, a Elías Vázquez con ese Citroën Saxo con casi espectaculares, xa vimos aí nese cruce. E bueno, seguimos por aquí recabando máis pilotos, máis imaxes. A parte de Javier Eiras, que non tomou saída neste segundo treito do día, temos que tampouco tomou saída Jonathan Silva, o dorsal 59, e ata agora tampouco a tomou o piloto Juan José Rodríguez con ese BMW 325, tampouco foi posible tomar a saída, así que máis espectaculares da comarca, máis apoiados polos aficionados, un piloto que, bueno, ves as trazadas moitas veces, a verdade que é un dos pilotos que máis espectáculo dá, sin dúbida, e o temos neste Rally Berberecho de Noia cun vehículo certamente particular, un Citroën Saxo, que conta con motor de moto, non se llama Lorenzo, que conta con os participantes estamos a falar, Elise Velleira tomando esa curva de esquerdas nese Citroën Saxo con tracción dianteira, motor de moto e dúas caixas de cambios, unha de moto e outra de vehículo, de coche, co cal, bueno, pues unha mecánica sin dúbida particular, esperamos que non dé ningún problema ao piloto local, porque xa vedes que é un dos máis espectaculares, un vehículo con unhas reaccións tamén moi particulares, este Citroën Saxo, e, por suposto, botaremoslle un ollo aos tempos que faga Alicia Velleira nese Citroën Saxo. Como dicía antes, xa temos tamén os participantes do volante FGA, vimos a Marco Lorenzo, o líder, o estamos vendo agora mesmo tamén, nesa zona lenta, con este Peugeot 167i, o líder, ata de agora do volante FGA, con un segundo posto en Coruña e unha vitoria no Cocido que lle vale para liderar esta Copa de Promoción. Igual non tanto sorpresa, vendo Qué raro. das referencias, veremos que vai este día no Rally Berberecho de Noia, onde xa temos tamén en competición a Diego Camuñas, o segundo dos participantes no volante FGA, e, mientras tanto, Fran Pazos, que víamos hai uns minutos que eu dicía que saía desta curva que estamos vendo agora mesmo moi lento nese Citroën Saxo, e parece que unha vez máis Fran Pazos é unha auténtica mágoa, porque leva 3 rallies disputados este ano, e nos 3 rallies non chegou a completar o primeiro, a primeira sección de cada un dos rallies, por lo tanto, moi mala sorte para
descartes por parte un pouco da motivación, que sacan menos seguidos, casi sen disfrutar de los como na agua tamén temos temos recabando máis informacións sobre isto. Control stop 62, 62. Competición a Michael Santos, unha das sorpresas de volante FGA, con moi pouquiñas carreiras nas súas espaldas, e que xa no cocido facía un moi bo rally, rematando o segundo, a pesar dunha penalización por non darlle arrancado o vehículo no parque pechado de saída, que non me para ver cada un dos que vai rematando o treito. Xa en breve tomando seguida Adrián Torreiro, os quintos participantes deste volante FGA, e xa en breve pues, temos as referenzas nesa Copa de Promoción. Por ir rematando coa Copa Pirelli MF, temos que neste treito trompo 66 este BMW M3, bueno, pues algo de espectáculo, ¿no? para la afición. Pequeno show, unha esplanada de terra con ese del Vilar, moi aficionado aos rallies, que sen dúbida é un apoio grande, invitando asiduamente a moitos pilotos do Campeonato Galego Nacional aos seus programas, e sen dúbida é un apoio moi interesante de cara á afición xeral, non de cara ao se interesa por este deporte gracias a ese esforzo por parte da televisión de Galicia. Por supuesto, tamén emite esos resumos tras cada rally do Campeonato Galego, temos os domingos no seguinte parte da Os primeiros pasando, bueno, estamos aquí reunidos para dar la Sagrada Comunión. Seguimos vendo máis evolución. Manuel. Neste segundo treito vemos un tipo de problema para o piloto de Citroën Saxo. O que se o fixo foi o cambio en título do volante FGA, Joaquín Pérez, que no primeiro o piloto referencia neste volante FGA, marcando o scratch 8 segundos por diante de Diego Camuñas, que comezou máis entonado que no rally do Cocido, sen dúbida. 15 segundos que se deixa Marco Lorenzo, 18 Luis Miguel González, 22 Brais García dos locais que pode facer o día de hoxe, José Cores a 26 segundos do equipo Pontevedrés, Michael Santos a 29, e tamén Roberto Suárez sigue limando os muros
deste segundo circuito da xornada con ese número 3. Bueno, por ver máis referencias que tivo algún problema no treito porque cedeu nada menos que 4 minutos, polo tanto o campeón do volante FGA 2022 que perde casi calquera opción ao podio neste regreso a este volante FGA con ese Peugeot 106, co cal non está tendo nada de sorte neste inicio de Rally Berberecho de Noia. É que, bueno, pues pronto teremos xa referenzas no volante FGA 7 equipos en carreira. Pronto estará a chegar ese primeiro crono de Marco Lorenzo, mentres que nos vendo algúns dos seus rivais por ver quen se fai coa terceira victoria do volante FGA este ano. Como digo, nos vemos máis. Pasada frenada. Luis Miguel González, si no me equivoco. Un susto importante. Para Marco Lorenzo, que sitúa a 7 segundos por detrás de Diego Camuñas na xeral. Lo digo, hai que esperar que algúns pilotos de referencia como por exemplo o caso de Pérez, que teníamos aí nos Intres aí tomándose esa cruce, que foi con os dos clutch no primeiro treito do día mexicano de Deportes. Eu sigo botando de un euro justo para participantes do volante FGA. Neste caso era Alberto Francisco con ese Citroën Saxo que sufría ese pequeno susto no cruce que estamos vendo que se está cobrando algunha que outra vítima. Non están perdendo demasiado tempo, pero bueno, o susto está aí, que afecta un poquinho a confianza. Ese cruce que se chega bastante rápido e que, bueno, se están pasando de frenada bastantes vehículos. Temos xa o tempo de Michael Santos, 8 minutos, 24 segundos, déxese 19 segundos respecto á referencia de Marco Lorenzo e Diego Gil. É o seguinte xa en chegar, recordamos que Adrián Torreiro non tomou a saída deste segundo grito do día, polo tanto, parece ser que Por aquí acaba de pasar o 74. Sen problemas, se está disputando este Rally Berberecho de Noia. O primeiro dos treitos local, se chegaron casi un centenar de participantes. Temos aí tamén a Jorge Brentia, nesa zona intermedia. Outros participantes do volante FGA, os pilotos da casa. Non estamos en ese 20 y pico, quedará 60. Cronos. Eu poderia contratar de Joaquín Pérez, que debe ser o seguinte piloto e chegar a meta neste tramo de Brión, unha das novidades desta edición. Aproveitando que estamos con la TFGA, rememorar
ese homenaxe que se fixo mediante a Diego Mayo, pero que efectivamente nos deixou Vale, ok. en decembro do ano pasado. Vale, gracias. Parabéns. Vai estar mal, pero non vai por GPS. ¿Qué pasa? ¿Qué pasó? ¿Quieres por aquí o no? Sí, que soy Sí, hostia, o más probable que sí. Sí, Sí, porque tú estás por la izquierda.
De 20 segundos da referencia marcada por Joaquín Pérez. E Alberto Francisco, que vimos aí con algúns problemiñas no treito, facendo un trompo que se deixa nada máis e nada menos que casi 1 minuto 50 respecto a Joaquín Pérez, xa moito tempo, en parte por esos problemillas que víamos nestas cámaras que temos en puntos intermedios do treito de Brión. Tamén chega Jorge Brenya, que se deixa 16 segundos respecto á referencia. Jorge Brenya. Queres un por otro lado, chaval. Este vai como feitos como Portugal, que son estrelas, non? Es para outro lado, non. Troca que es, troca así. A saber que está a pasar, de momento comentan que se iba a ambulancia e o coche R. Así que vemos incidencia neste segundo tramo e vamos ver de que tipo se trata, que non sexa nada grave, que sexa verificacións normais de chequeos de saúde do piloto. Así que veremos de que participante se trata. Eu non sei que lle pasou, non se ve nada. Sería unha mágoa. Mentres tanto, pois, seguimos con máis falando dos participantes que van chegando do volante de FGA. Temos o sonido do lado que non dice que hai, nada, se faz o distinto armado dice que moito por nova foi moi raro cando sale a real ambulancia esa paran todo ahora que non
estaba según aquí. Sí. Eso estaba para quitar la chaqueta. Ahí está la chaqueta. Para quitar el hombro. No sé, pero detrás pon Galicia Terra Marca. Ahí estas estamos, echamos 4. No, estamos casi siempre. E agora xa, bueno, tenemos unha pasada de 30. Sí, baratas non son, pero son cojonudas. Se fai frío... Neses momentos desprégase o servizo de emerxencia, tanto coche como ambulancia ou bombeiro, se fora necesario, para atender aos participantes o máis axiño posible, por suposto. Como decimos, pois tramo parado, en principio é posible que se neutralice, non está confirmado sí, agora non está confirmado xa pola páxina de tempos. Este segundo treito do día unha mágoa, porque xa non vamos a ter máis participantes pasando polas nosas cámaras. Entendo que xa lles van a dar itinerario alternativo, polo tanto dirixiránse xa ao regrupamento por outra vía, porque, como digo, polo treito estarán a pasar o coche era máis ambulancia, por tanto, o resto de participantes xa non van tomar a saída deste treito, así que, se canto contra o horario, darán a volta e tomarán esa ruta alternativa de cara ao regrupamento, por tanto, finalizando ese primeiro bucle do día. Así que imos repasar cronos, todos os cronos que temos ata o de agora, con o primeiro tramo que todavía se segue disputando, o treito de transporte de San Jaime, con nada menos que 114 vehículos xa en meta. Prácticamente pois xa quedan moi pouquinhos por chegar a esa meta do primeiro treito, que eran uns 12 participantes por culminar ese treito, que por a fin, pois, será a mañá, porque estos últimos participantes serán o segundo treito, e terán que dar a volta para tomar o camino alternativo de cara a ese regrupamento, e polo cal estes participantes, pois, só disputarán competitivamente ese primeiro treito da xornada. En canto ao itinerario, segundo bucle con segundas pasadas a estos mesmos treitos. O treito de San Jaime, que terá lugar ás 11:35 da xornada, e a segunda pasada por este treito que estamos vendo o de Bruma Kayaks ás 12:10 da mañá. Nos desplazarémonos xa, faremos un cambio de cámaras para poder hacer cargos con todas as garantías, probar coberturas, probar servidores e demais nese primeiro treito da tarde, o tramo Pavimentos Noia, o tramo de Culou, posiblemente o tramo máis agardado por todos os aficionados, con esa zona espectacular do cruce de Cabanetán, onde se dan cita milleiros de aficionados cada ano, unha das zonas máis espectaculares do campeonato, sin dúbida, e onde nos acercaremos, por suposto, toda a acción nese primeiro treito da tarde, que será tamén unha das referencias, dos tramos que se repite respecto a edicións anteriores.
No que respecta ao treito que estamos vendo agora mesmo, o treito de Brión, só 67 vehículos remataron o treito, o resto, pois, que non poidan completar esta pasada, pois, serán lles dados un tempo notacional, un tempo pues, que se dá a xuicio da dirección de carreira para poder incluirlos tamén na clasificación xeral, a pesar de non disputar este segundo treito. Xa vemos a xente camiñando polo treito porque, como ben decimos, xa non van a circular máis vehículos hasta que comece, por suposto, a segunda pasada, ás 12:10 por este treito de Brión, que será pues, en cuestión de hora e media, algo menos de hora e media, que, bueno, pues, a xente terá tempo pues, de tomar un refrigerio, un pequeno desayuno antes de seguir a xornada que se presenta calurosa, será tentar xa o sol, o astro rei. Bueno, pues por comentar os tempos xa un pouco para ir rematando a conexión porque xa non teremos máis imaxes, rematamos o tempo por esta influencia que temos do dorsal 73 Nicolás Albuza, saída de carretera polacal, tiveron que facer acto de presenza os servicios médicos un problema muscular, nada con esta gravedad para a familia e amigos deste equipo. Vamos rematar xa cos tempos, imos repasar cada unha das clasificacións. Temos como líder deste Rally Berberecho de Noia a Víctor Senra, Néstor Casal, con ese Citroën C3 World Rally Car, con un tempo total de 12 minutos e 33 segundos. Segundo, a montura Irmá de Alberto Otero e Jordan Vázquez, a 17 segundos, ese outro Citroën C3 World Rally Car espectacular que estamos vendo esta xornada. Terceiros, Dani Verdomás, Brais Mirón, o copiloto de Noia, a 20 segundos do líder deste Rally Berberecho de Noia, e que tamén están comandando a Copa, o Supercampeonato Galego R5, termando de momento ao líder, o que chegaba líder a este rally, Alberto Meira Alberto Martínez, que está a 5 segundos casi do equipo coruñés de Dani Verdomás, mentres Iago Camaño se sitúa en terceira posición deste Supercampeonato a 40 segundos do líder absoluto e a 20 de Dani Verdomás. A 30 xa se sitúa Jorge Pérez, sexto de xeral, sétimo Alberto Nimo, oitavo Javier Ramos, xa superando tanto Nimo como Javier Ramos un minuto respecto a Víctor Senra. Noveno, Toñito López, que marca referencia na Copa Totem Pirellice, e décimo da xeral Adrián Campaña. No que respecta ás copas de promoción, xa comentamos o Supercampeonato Galego R5, na Copa Totem Pirelli B, como dicimos, Adrián Campaña está a comandar a clasificación, 27 segundos por diante de Manuel Bouzas e 31 sobre Fran Oviedo, piloto local que comenzaba con, adaptándose a esa montura, a ese Peugeot 208 Rally 4, pero que xa neste segundo treito xa empezou a ser competitivo, xa só cedía 8 segundos respecto ao BMW M3 de Campaña, e se sitúa a 31 segundos do líder, con Abel Pandillón a 34 desa referencia nese Mitsubishi Lancer Evo 10. Seguindo cas copas de promoción, na Copa Top 10C, Toñito López é o que está comandando a clasificación con autoridade despois de dous scratch espectaculares con máis de 10 segundos de vantaxe sobre o seu máis inmediato perseguidor David Rivas, piloto de Cerceda, que se sitúa a 22 segundos do piloto de Doroña. Álvaro Castro Laíño a 36, en terceira plaza da xeral nesta Copa Totem Pirelli C. Raúl Martínez, outro dos
apostantes ao podio no día de hoxe a 37 segundos con ese Citroën C2, e quinto, Guillermo Martínez con Ford Fiesta R2T, completado por Nacho Sayans, a 45 segundos desa referencia, como dijimos, está marcando Toñito López, copilotado por Raquel Rodríguez. Na Copa Pirelli MF, o mellor está sendo o equipo formado por Álvaro Pérez e Manuel Estevez, o equipo da casa, o equipo de Noia, que avantaxan tan só en 6 segundos a Carlos Conde, que está sorprendendo no día de hoxe, aguantando o ritmo do equipo noiés, mentres Javi Lariño, tamén outro dos equipos locais, se sitúa a 29 segundos no podio provisional desta Copa Pirelli MF, aventaxando en 5 a Jacobo Segade, que chega como líder esta cita, pero que non está tendo un bo inicio de rally, cedendo, como digo, máis de 26 segundos neste treito de Brión. Algún tipo de problema tivo seguramente o piloto de Pontevedra. E por rematar, cas copas de promoción, Joaquín Pérez é o que está liderando agora mesmo o volante FGA, con Diego Camuñas a só 12 segundos. Marco Lorenzo, que é o líder desta Copa de Promoción chegados a este rally, se deixa 19 segundos tras esta primeira sección. Cuarto, Luis Miguel González a 39 segundos. Quinto, Jorge Brenya, 44. Brais García, 47, e Michael Santos a 53 segundos do equipo pontevedrés, que nestes momentos é o que lidera a clasificación neste volante FGA, equipo formado por Joaquín Pérez e Adrián Muñiz, que son os campións de título deste volante FGA. Así que, pola nosa parte, imos rematar xa esta emisión. Moitas gracias a todos os que nos seguistes en directo nesta primeira emisión, bueno, pues, como sempre, tratando de solucionar erros, tratando de mellorar para esa segunda emisión que teremos xa pola tarde, con esa primeira pasada polo treito de Pavimentos Noia, o treito de Culou, como digo, o treito máis espectacular do Rally Berberecho de Noia, onde se van a dar cita máis aficionados, e que vos imos acercar a partir das 4:10 da tarde. Por lo tanto, vos emplazamos a todos a estar pendentes deste streaming, deste canal de Simpson, estar aquí presentes a esa primeira hora da tarde para seguir ese treito de Culou de 11 km e 850 metros que dará inicio á tarde. Por nosa parte, nada máis. Esperamos que sigáis disfrutando do Rally Berberecho de Noia, e, por suposto, vos informaremos de todo o que suceda nese segundo bucle da mañá, que tomará a partida a partir das 11:35 da mañá, con ese treito de Transportes El Jaime. Así que, sen máis dilación, vos emplazamos, como digo, para as 4:10 con esa segunda emisión en directo. Así que moitas grazas a todos, moitas grazas tamén a todos os patrocinadores efectivos de, bueno, pues, ayuntamientos, concellos e demais estamentos públicos que fan posible este Rally Berberecho de Noia. Sen a súa colaboración non sería posible. Así que, con ese agradecemento, rematamos esta emisión. Como digo, vémonos pola tarde con máis acción neste Rally de Noia. Ata logo.